Hoxe voltamos ao noso fortín, á nosa casa. Hoxe xogamos en San Lázaro. Moi boas, picheleiros e picheleiras, benvidos e benvidas a un novo vídeo en SD. Imos vivir neste vídeo o Compostela 2 Silva 0. Como vistedes nas imaxes, o primeiro en saír a quentar foi Charlie. Tivo un adestramento para el só. Que ao principio eu pensei que eran traballos específicos para el polos seus traballos no campo. Pero ao final non xogou nin un minuto porque estaba lesionado. A este encontro o Compos chegaba líder e o Silva chegaba na última posición. Xa sabemos o que lle gusta ao noso Compos, revivir equipos mortos, polo que o temor e as dúbidas na cabeza dos aficionados da grada fíxose notar con comentarios, dúbidas e, sobre todo, risas e bo humor. Foi un partido de tempo soleado, mais, a pesares de haber sol, na grada de tribuna dá a sombra, entón fai un posquiño de pelete, hai que poñer unhas calefaccións. Mais a pesar do medio dos aficionados, o Compos empezou este encontro como xa nos ten habituados este ano. Control e posesión de balón. E tamén ocasións para conseguir ese gol madrugador que desta vez non puido ser posible. Ui, por que pouco... Todo sempre baixo a supervisión do noso capitán Secho. O Silva tamén quixo poñer a proba ao Compos nesta primeira metade e, a diferencia do partido anterior contra o Céltica, o Compos presentaría desta vez unha defensa sólida. Modo Gandalf activado por parte da defensa do Compos. Non ides pasar! Ao ver que a defensa infranqueable do Compos non ia ceder, o Silva quixo xogar a lotería en San Lázaro dende fora da área. Pero esta primitiva non iba a estar premiada para o Silva. Pequena masterclass de Secho para Alex para enseñarlle como hai que parar ben un balón. O Silva quixo facer súa a defensa picheleira sechista para evitar que o Compos seguise chegando á área. Mais as súas tácticas foron bastante, por así dicilo, de contacto pouco leve, incluso polémico en algúns momentos. A maceira no, hombre, que está estudiando, pobrín. E, como nos comentou Armental no anterior vídeo, o xogo do Compos favorece os ataques sobre todo polas bandas. Tuvo un pouco de choio tamén nesta primeira parte. E, dos seus pés, saería o centro co que Maceira se estrearía como goleador no Compos. Centro de crack e definición de goleador. Como xa vos lo dixen eu antes nos vídeos, este xogador ten moi boa pinta. Tras marcar o gol,
O Compos non quixo confiarse, como en ocasións pasadas, e axiña foi a buscar o segundo. Solo un minuto de añadido para o tempo que se perdeu, e a reacción do Silva ao gol do Compos sería, pois, seguir intentando. Para o árbitro, estes 46 minutos de xogo eran suficientes, así que pitou e dixolle: veña, todos aos vestuarios, a reflexionar e a refrescarse. Pero a pesar do descanso, a segunda parte ia ser un reflexo do final da primeira parte. Foi como se o descanso non existira, e só se cambiaran de lado os equipos. O Compos ia seguir o seu asedio polas bandas, e o Silva, bueno, pois intentando frenalos como se pode. Bueno, esta de aquí foi un pouco tirada á piscina, todo se ha dito. Nesta segunda parte, Maceira tamén se quiso poñer o Compos á espalda. O encargado neste partido de sacar os córners que vistedes hasta ahora e as faltas sobre todo foi Samu. Na grada algún sinvergüenza dixolle a Samu: tira a ti, e Samu cantouse, pero non tuvo suerte. Outro aspecto a destacar para min neste partido do Compos foi a recuperación de balóns do equipo tras a pérdida do balón. Non se quedaban de brazos cruzados e iban sempre a lutar para recuperar o balón ou para presionar e obter a posesión. Ovación do público para Maceira merecidísima. E como podes ver nestas imaxes, esa baba, ese estar encima dos xogadores do Silva que tiña o Compos no partido para ter o balón sempre. Outra moi boa xogada e moi boa ocasión picheleira que non poido ser transformada en gol. Outra faltiña por aquí ao pobre Maceira. Non, é que como sigamos así, escarallamo vivo. Parado un pouco, cebademos con outro. E de por Samu, bueno, Samu non. Desta vez Samu non se quixo quentar e preferiu centrala. Pero non vos pensedes que o Silva se iba a dedicar solo a defender os ataques do Compos. Tamén tuvo ocasións, sobre todo a balón parado. Aínda que algunha boa xogada de combinación tamén tería. Pero non tiveron moito perigo ou non supuxeron un gran esforzo para Alex. Non sei se Secho me escoitou aquí cando lle berrei que cambiase Maceira antes de que mo desgraciasen de todo. Pero polo menos viu que estaba sufrindo un pouco no campo e decidiu cambialo, menos mal. Ca saída de Parapar e Cañizares, o Compos ia decidir cambiar a banda pola cal iba a xogar. Decidiron esta vez atacar pola banda dereita e abusar un pouco de pobre Guisande, quen, con este pase filtrado, taquicárdicamente xa iba para avisar de que iba a meter un gol tal cual o estades vendo agora. Non podo jugar así con mi corazoncito. E como din que quen avisa non é traidor, Guisande xa vos avisou. Este golazo de Guisande suporía o 2-0 e prácticamente sentenzar o partido. Despois do gol, pouquiñas cousas máis pasaron. Cartón amarelo para Alex por perder tempo, como a Xeo Silva non o fixera cando ia empatando para levar un punto de San Lázaro, verdad, colexiado? Definitivamente non era o día do Silva. Aquí volvemos a ver esa presión, ese morder, o saída de balón do equipo contrario do Compos, poñendo un pouco en perigo ahora mismo ao porteiro, que sufriu un pouquiño polo seu puesto. Este hombre en vez de estar pitando un partido de fútbol está pitando un suelo eslava, porque si no, no lo entiendo, tío.
O Silva non é o único que tamén sabe mandar baldós largos, Polo pelo dunha mosca. E tamén houbo tempo para anular algún gol. E para desilusionarse. Pobre Porrúa, solo quería meter un gol. E colorín colorado, 3 puntos para o Compos, volta á senda da victoria. Seguimos invictos na casa e líderes en solitario na Liga. O Compos reviviu do pasado encontro contra a Céltiga e desta vez sí deixou, tanto en ataque como en defensa, moi boa sensación. Toca pensar xa no seguinte partido contra o Gran Peña, en Vigo, onde seguro que estaremos para animar o equipo e traernos, como sempre, o mellor do noso Compos. Podedes nos deixar nos comentarios as vosas impresións deste equipo nestes primeiros encontros, así como todo aquelo que nos querades achegar, suxerencias nos vídeos, etc, etc. E tamén nos podedes deixar comentarios nas nosas redes de X e TikTok. Picheleiros e picheleiras, vémonos en Vigo. Vémonos no seguinte vídeo. Grazas por estar aí e forza Compos!